a Juan Farias. O Xoán Farias, desde o Ceib de Pazos, en Serantes, a terra que o viu nacer. Veu ao mundo o 31 de marzo de 1935. De sempre foi un neno imaginativo a quen o seu pai ensinou a amar a lectura. Medrou, estudou, namorou, casou. Tivo 5 fillos e agora 4 netos. Os primeiros anos escribiu libros para adultos. Así era o escaparate da súa primeira novela. No ano 1974 recibiu un premio especial da crítica internacional polos guións da serie de televisión Crónicas de un pueblo. Axiña ao mundo infantil e xuvenil abriuse ante el. Foi finalista de moitísimos premios. No ano 1980 outorgóuselle o Premio Nacional de Literatura Infantil con Algunos niños, 3 perros y más cosas. No ano 2005 recibiu o seu maior recoñecemento, o da crítica internacional. Outórgaselle o primeiro Premio Iberoamericano de Literatura Infantil e Juvenil, Ediciones SM. Inventou mundos imaginarios e heróes anónimos. Escribe en castelán, deixando en cada páxina unha pegada galega. As xentes, as paisaxes, o neno, o rapaciño, a branca, o mar e a terra, as maceiras, os aromas, os olpores e máis. Seguiremos camiñando polos libros e navegando polos mares da man de Juan Farias. Lee, muchacho, llena las maletas, pero no por eso dejes de correr, brincar y reír, cantar y enamorarte. La vida también es un buen libro y merece la pena leerlo con alegría. Juan. ...23 de abril de 2010, Día do Libro e Ano da Lectura. Felices lecturas!